O catamarán turístico incendiouse pasadas as 4:30 da tarde. No momento no que se declarou lume, a embarcación acababa de saír do porto do Grove e estaba situada fronte ao campo de golf da Toxa. Nese intre ían a bordo 52 persoas. Delas, 38 resultaron feridas, segundo datos xa confirmados pola subdelegación do Goberno en Pontevedra. Hai 2 feridos moi graves que foron trasladados en helicóptero ao complexo hospitalario da Coruña e outros 5 con pronóstico grave. Neste caso, foron evacuados ao Montecelo de Pontevedra. A conselleira do Mar, que se achegou ata a zona, apuntaba que o resto de víctimas sofren feridas de menos consideración. Por o que nos confirma a Guardia Civil, todos os pasaxeiros e os tripulantes, o patrón e os demais membros da tripulación do barco están todos rescatados. Hai 2 que foron trasladados por queimaduras graves ao Hospital de Coruña e hai 8 persoas en Montecelo. Os restos son ataques de ansiedade e algunhas lesións parece ser que leves, non? En canto ás causas do lume, fontes municipais indican que hai 2 posibles hipóteses. Unha delas é que o barco foi contra unha batea e iso provocou incendio. A outra é que foi froito dun chispazo no interior da embarcación e que despois se aproximou á batea para facilitar o desaloxo dos pasaxeiros. Sexa como for, o certo é que nos primeiros intres foi de vital importancia a colaboración de mariñeiros e outros barcos de pasaxe que participaron no rescate das persoas que se estaban a lanzar ao mar dende a embarcación. No operativo de emerxencia despregado no Grove interviron tamén 2 helicópteros medicalizados, numerosas ambulancias procedentes de distintas localidades da zona, efectivos de protección civil, da policía local e tamén da Garda Civil. No dispositivo tamén interviron bombeiros e persoal de salvamento marítimo, que mobilizou ata a zona en embarcación para tentar sufocar as lapas. O catamarán Bora Mar era un barco moi novo, estrenarse como embarcación turística no Día do Carme, hai pouco máis dunha semana.